Benvidos e benvidas a un novo Pose. Adicamos o segundo episodio da cuarta tempada de Onda Ciencia a como vivir unha eclipse. Que nos di a astronomía? Recibe un cordial saúdo de quen te fala Isabel Lema Blanco, con Chema Casanova e Mariano Fernández os controis técnicos. As eclipses solares xogaron un papel fundamental no desenvolvemento da física e a astronomía. O próximo verán, a Coruña presenciará unha eclipse total de Sol, que será visible o 12 de agosto de 19:31 a 21 horas e 22 minutos, uns minutiños antes do solpor, segundo os datos publicados polo Instituto Xeográfico Nacional. Este evento histórico reunirá a milleiros de persoas expertos na Coruña, na Bisbarra e tamén na provincia, porque un dos mellores lugares de Europa para vivir a eclipse. Así, tanto a Universidade da Coruña como o propio Concello desenvolverán unha ampla programación divulgativa, ao que tamén se suma a celebración de dous eventos científicos destacados que aunarán na Coruña a investigadores de carácter internacional do día 10 ao 14 de agosto de 2026. Trátase do Congreso Internacional New Frontiers in Cosmology e tamén a CERN Solar MHD Conference, nos que estarán involucrados diversos grupos da UDC. Para afondar na relevancia desta eclipse total, convidamos en Onda Ciencia a 4 persoas expertas da Universidade da Coruña, as que paso xa a presentar e coas que conversaremos ao longo dos próximos 50 minutos. Ángel Daniel Arós Rodríguez é profesor titular no Departamento de Matemáticas e membro do Grupo de Investigación de Modelización e Resolución de Modelos da Universidade da Coruña. O seu traballo na UDC céntrase na investigación en matemática aplicada. Tamén é membro da Agrupación Astronómica Coruñesa IO, exercendo como divulgador e contribuindo á comprensión de fenómenos de mecánica celeste como son as eclipses, concretamente. Benvido, Daniel. Hola, moitas gracias por convidarme. É un placer estar aquí rodeado destes compañeiros. E, bueno, imos ter unha sesión, creo que moi interesante de cara aos ointes, para irnos preparando para esta eclipse, que é unha ocasión a non perder. Exactamente. E tamén temos a Xavier Pérez Couto, coñecido como Astro Xavi nas redes sociais, e investigador predoutoral no CITIC, é membro do Departamento de Ciencias da Computación e Tecnoloxías da Información e forma parte do proxecto de I+D+I Smart Data para un análise multicolor da Vía Láctea en Gaia. E tamén forma parte da agrupación IO. Que cousa interesante que comentar para a temática que hoxe nos aúne aquí. Benvido, Xavier. Moi boas, Isabel. Moitas grazas por convidarme a falar da eclipse, a falar un pouco de ciencia. Sempre é un placer, sempre me encanta falar destas cousas. E nada, desexoso tamén de escoitar as miñas compañeiras, compañeiros, a ver que nos contan. E tamén temos a Alxira Salgado Dón, é capitán de Mariña Mercante, profesora permanente laboral no Departamento de Ciencias da Navegación e Enxeñería Marina na Facultade de Mariña Civil, onde imparte docencia en navegación costeira e navegación astronómica. Benvida, Alxira. Hola, bo día, moitas grazas. Estou feliz de estar aquí rodeada de tanto experto e a ver, fijo que vou aprender moitísimo aquí. E finalmente tamén nos acompaña Susana García Barros, é catedrática de Universidade, profesora honorífica no Departamento de Pedagogía e Didáctica da Facultade de Ciencias da Educación da UDC. Na súa longa traxectoria docente desenvolveu numerosos proxectos sobre didáctica das ciencias, didáctica das ciencias experimentais e é autora, entre moitas outras obras, da publicación Inmersos en el aire mirando al cielo, miramos al cielo, los fenómenos atmosféricos y astronómicos. Moi benvida tamén, Susana. Bueno, pues muchísimas gracias de estar aquí con una conversación tan interdisciplinar como que hayan tenido en cuenta también el ámbito educativo,
porque es un tema que interesa a todo el mundo, pero sin embargo pues genera problemas de aprendizaje y es interesante divulgar todo este tipo de cosas, ¿no? O sea que muchísimas gracias. Pois a verdade é que despois desta presentación creo que coido que o importante pois é falar un pouquísimo, en primeiro lugar, falar un pouquiño da eclipse, non? Porque unha eclipse total segue sendo, en pleno século XXI, un acontecemento científico, cultural, histórico, humano, tamén tan extraordinario. Xavier. Ou Ángel, calquera dos dous podedes contestar, porque esta pregunta vai para todos vos. Pois este tipo de fenómenos astronómicos, as eclipses, é algo que xa na antigüidade maravillaba a calquera que os vise, porque, claro, se nos poñemos e nos imos a poder poñer en agosto na pel, non, de alguén que presencia un eclipse solar, o que acontece é que ti estás facendo a túa vida diaria, cotía, non? De día e de repente tórnase noite, non? O sol, que sempre tivo moita importancia en todas as civilizacións porque é o que nos dá luz, o que nos dá vida, pois de repente apágase, non? Obviamente, o primeiro que sintes é medo e intentas buscarlle explicacións pois religiosas, alternativas, pero non pasou moito tempo ata que os científicos e científicas xa na antiga Grecia comezasen a afondar un pouco sobre as causas desta eclipse e tamén como utilizala para medir e comprender mellor a propia Terra e os movementos dos astros. Xa coas eclipses lunares, hai que deixar un pouco claro primeiro a diferencia entre eclipses lunares e totais. A que vamos a asistir neste mes de agosto é unha eclipse solar total que ten lugar cando, tendo o punto de vista da Terra, a Lúa tapa o Sol, non? A Lúa sabemos que dá unha volta alrededor da Terra aproximadamente cada 29 días e obviamente non cada 29 días a Lúa tapa o Sol e iso é porque o plano da órbita da Lúa e o plano da órbita da Terra alrededor do Sol non son completamente paralelas, hai unha pequena inclinación de 5 graus, entonces as probabilidades de que a Lúa tape o Sol no ceo pois son máis ben pequenas. Por iso unha eclipse solar total na que o disco da Lúa tapa por completo o disco do Sol pois é moi pouco frecuente. E ademais, aínda é menos frecuente que ti o poidas ver dende a túa casa, por exemplo, xa que hai veces onde se produce este aliñamento, pero soamente é visible ou ese aliñamento só ten lugar pois cunha latitude concreta da Terra. Falamos de, pois eso, dunha casualidade cósmica cunha precisión moi fina. Por outro lado, temos a eclipse solar lunar, que viría sendo o contrario. Neste caso, nós, a Terra, somos quen tapamos a luz do Sol que vai hacia a Lúa. Entonces, se nós estivésemos vivindo na Lúa, pois viríamos precisamente un eclipse solar, porque veríamos como a Terra tapa a Lúa. Nós na Terra que o que vemos? Pois estamos vendo a Lúa chea, e de repente como, pouco a pouco, unha sombra a vai canibalizando, a vai opacando. Estas eclipses son un pouco máis frecuentes porque o tamaño da Terra é maior que o tamaño da Lúa. Entonces, de feito, xa Aristarco de Samos, hai 2 milenios, aproveitou as eclipses lunares para inferir que a Terra tiña que ser 3 veces máis grande que a Lúa, non? Simplemente vendo que efectivamente unha Lúa cabe, ou mellor dito, 3 lúas caben dentro da sombra da Terra. Entón xa aquí vemos como se utilizaban as eclipses lunares para calcular a relación de tamaños entre a Lúa e a Terra, e máis adiante esta mesma relación de tamaños pois por trigonometría e xeometría pois para calcular outras cousas como, por exemplo, a distancia da Lúa á Terra ou a distancia da Terra ao Sol. Comentabas que é un fenómeno pouco frecuente, non único,
poderemos ver máis eclipses ao longo da nosa vida, pero posiblemente non na Coruña. De feito, o vindeiro eclipse similar a este, pois imos ter que esperar máis dun século, co cal posiblemente ningún de nós estaríamos aquí. Pero sí que nos vamos poder mover ao longo da Península Ibérica ou de Europa e ver acontecementos tamén históricos pois o ano que ven e no vindeiro, non? Porque Ángel, falábamos outro día de que estamos vivindo unha serie de acontecementos ano a ano, e imos vivir unha serie de acontecementos que realmente pois son moi interesantes sempre e cando pois teñamos a precaución, non? Que podemos esperar destos fenómenos que se nos informamos pois temos a expectativa? Sí, precisamente falando da trascendencia deste fenómeno, non? Botando a vista un poquinho atrás, a anterior eclipse total que se pudo ver na Coruña foi no ano 1912, creo. E foi simplemente cuestión dun parpadeo. Ajá. Realmente, a eclipse total boa anterior é de 1905. Esa sí que se puido aproveitar ben, non? Porque durou máis dun minuto. Entonces, nesta ocasión, dende a Coruña vai durar 1 minuto e 16 segundos, hai que estar moi atento, e claro, eu creo que vai a ter unha trascendencia enorme, porque hai unha ferramenta que temos agora que non había a principios do século XX, que son as redes sociais. Entonces, eu creo que a trascendencia a nivel cultural vai a ser enorme, vai haber un montón de xente facendo fotos, un pouco de postureo, para que oímos negar, pero tamén, incluso hoxe en día, falaba antes moi ben Xavi da trascendencia que tiveron os eclipses no avance da ciencia, non? Logo podemos profundizar un poquinho máis en algunha cousa, se queredes, pero incluso hoxe en día son importantes tamén para facer ciencia, porque hai que ter en conta que actualmente hai sondas alrededor do Sol facendo estudios continuamente de dinámica solar, hai incluso satélites que se chaman así precisamente, o SDO, o SOHO, os Estéreo, pero hai estudios que se fan moito mellor dende a Terra. E é precisamente nas eclipses solares totales cando o disco do Sol queda totalmente opacado e se aprecia a coroa solar e se pode facer espectrografía do que se observa dende a Terra. Entonces, incluso hoxe en día se sigue a facer ciencia aproveitando as eclipses solares totais, que un podría pensar que hoxe xa habendo tantas ondas alrededor do Sol que non sería necesario, pero sí, hai xente que todavía fai ciencia relacionada directamente coa dinámica solar, pero tamén se fan estudios de tipo biolóxico, porque hai unha caída repentina de temperatura, e sei que hai estudios ou proxectos que pretenden estudar o comportamento biolóxico de plantas e animais cando de repente de día esvarece a luz e a calor. É verdade, efectivamente, non só a luz, senón tamén a calor, non? Un dos primeiros episodios que metimos en Onda Ciencia chamábase As matemáticas están en todas as partes. E, por suposto, tamén están na astronomía. Dende un punto de vista científico, para que serviron as eclipses ao longo da historia e, sobre todo, que papel xogan as matemáticas na predicción das eclipses. Mais alá, pois, da interpretación religiosa, etcétera, que se lle deu, non? As eclipses e estes momentos no que desaparecía a luz e se facía de noite ás 7 da tarde en pleno agosto, pois a verdade é que é moi interesante saber como podemos predecir as eclipses. Pois, déxame que empece dicindo que, por exemplo, unha primeira cuestión que se deriva dos eclipses é que o Sol e a Lúa non están á mesma altura, porque de estar á mesma altura chocarían no momento das eclipses, non? Hai un libro de Jorge Mira que recomendo dende aquí, que se chama A que altura está o ceo, onde expón dun xeito maxistral e moi ameno precisamente estas cuestións das distintas esferas celestes, non? E como ao longo da historia, dicía moi ben antes Xavi, aproveitando a observación das eclipses, empezaron a obterse, por exemplo, esa relación, esa proporción entre os tamaños da Terra e da Lúa, e a partir de aí, con Eratóstenes, el mencionou a Aristarco, que foi o que fixo ese estudio da proporción dos tamaños entre Terra e Lúa, e a partir de aí, en canto temos unha medida, por trigonometría,
podemos empezar a deixar caer en cascada todas as demais, non? Entonces, en canto Eratóstenes, que foi un pouco despois de Aristarco, mediu o radio da Terra, a partir de aí caeu todo en cascada. Caeu o tamaño da Lúa, caeu a distancia Terra-Lúa, a distancia Terra-Sol, o propio diámetro do Sol, todo utilizando trigonometría bastante elemental, pero vamos, matemáticas ao fin e ao cabo. Bueno, tamén isto é moi interesante porque ás veces nos preguntan, bueno, e habendo calculadoras, habendo a inteligencia artificial xerativa, etcétera, etcétera, para que necesitamos estudar trigonometría tamén na escola, non? Bueno, pois para chegar a eventos científicos, non? E a elementos científicos como os que estades comentando. É moi importante estudar todo isto, verdad, Susana, nas escolas. Pues sí. Pues sí, es verdad que además en la corriente STEM todo está bastante relacionado y realmente, bueno, pues ver la altura del Sol, cómo va cambiando, la idea de esfera, hay muchas ideas relacionadas con la astronomía que tienen mucho que ver con la escuela y por supuesto con las matemáticas en la escuela, ¿no? Y la trigonometría te vale desde para hacer un jersey hasta para muchas otras cosas, ¿no? Entonces es elemental estudiarla naturalmente. Dende a UDC e o CITIC estánse a desenvolver tamén proxectos de investigación relacionados coa astronomía e a evolución planetaria. Xavier, poderías contarnos en que consiste a túa liña de investigación e os resultados que obtivechedes ata o momento, que xa foron bastante mediáticos, por outro lado, quero felicitarche por iso. Gracias. Sí, bueno, eu pola miña banda podo falar dunha pequena fracción dos resultados do meu grupo, porque levo 2 anos facendo a tese, realmente acabo de comenzar aí pouquiño, pero é verdade que na Universidade da Coruña, en particular no CITIC, e máis en particular no Laboratorio Interdisciplinar de Aplicacións da Inteligencia Artificial, que é no que estou a desenvolver o meu doutoramento, levan xa máis de unha década, case 2 décadas, traballando estritamente coa misión espacial Gaia da Axencia Espacial Europea. Prácticamente a meirande parte dos resultados que se obtiveron en astrofísica na Coruña se realizaron pois neste laboratorio e vencellados a esta misión. Por dar un pouquiño de contexto, a misión Gaia é basicamente un telescopio espacial que se atopa a 2 millóns de kilómetros da Terra, no punto de Lagrange, que é unha zona que está, digamos, en liña recta entre o Sol e a Terra, pois un pouquiño máis afastado digamos, do Sol, e que é un punto moi bo para poñer aí telescopios porque están en estabilidade orbital, non? E o obxectivo da misión Gaia é basicamente cartografar moi ben en 3 dimensións a Vía Láctea. E isto fai medindo moi ben as posicións no ceo das estrelas. Isto xa se facía antes, xa o facían eses mesmos gregos dos que falábamos antes, xa eran capaces de empregando os seus instrumentos, moitas veces mariños como o sextante, non? Medir a posición das estrelas, digamos, en 2 dimensións no ceo. Onde marcou Gaia un antes e un despois foi en calcular a terceira dimensión, que é a distancia. Calcular a distancia ás estrelas é extremadamente complicado, moito máis do que nos poidamos imaginar. E isto Gaia o fai cunha precisión sen precedentes, co cal, grazas a ela, temos un mapa moi bo en 3D da Vía Láctea, ou de parte dela, e grazas a iso, pois se poden realizar estudos de altísimo nivel. Concretamente, no meu grupo, se especializamos en empregar ferramentas de inteligencia artificial para procesar todos esos millóns de datos, porque cando falamos do catálogo de Gaia falamos de preto de 2.000 millóns de estrelas, e para cada unha delas non tes só as posicións, senón que Gaia tamén dá pois os seus brillos, as súas cores, de aí podes, utilizando modelos teóricos e computacionais, obter temperaturas, masas, incluso abundancias químicas. É realmente unha ferramenta moi potente. E no CITIC o que facemos fundamentalmente é, como todos esos datos son imposibles de tratar
humanamente, nunca mellor dito. É que non hai científicos de abondo para ser capaz de procesar toda esa información. Efectivamente, nin esperamos que os haxa. Entonces, pois, basicamente, nos aproveitamos das máquinas, que elas teñen moita máis resistencia e non necesitan nin dormir, nin comer para ver todos estes datos e procesalos, para, pois, clasificar estrelas en función da súa composición química, atopar estrelas que, entre todo ese marabunto de obxetos, pois están perdidas e realmente pois son obxetos moi especiais, non? En resumidas contas, nos enfocamos en utilizar ferramentas avanzadas de aprendizaxe automático, inteligencia artificial, a misións espaciais como a de Gaia. Pois do CITIC cruzamos a cidade e nos imos á Escola de Náuticas, verdade? Porque tamén é moi interesante saber que na era da tecnoloxía, tendo o noso alcance o GPS, pero tamén outros sistemas, non, de posicionamento, aínda así é moi importante que os nosos estudantes aprendan astronomía náutica, astronomía de posición. Alzira, como se orientan os mariños usando o ceo? Por que é tan importante volver ao básico tamén, non? Utilizar o sextante, como decía antes Xavier. A astronomía foi, é e será sempre importante, non? A astronomía de posición, conocer a nosa posición, latitude e longitude a través dos astros, sobre todo cando non temos a costa cerca, pois é imprescindible, porque a día de hoxe sí que é verdade que hai barcos que xa poden ir sós, é dicir, buques autónomos que se lle chaman, pero sí que é verdade que os sistemas de navegación por satélite, como ben comentabas, por exemplo, o que máis conocemos, o GPS, pero bueno, a día de hoxe hai outros que están homologados pola Organización Marítima Internacional, pois poden fallar, é dicir, fallar no sentido de que incluso un ciberataque, anular as señales pois desde o organismo que teña o poder, non? Por exemplo, o GPS fixose con fins militares, está en mans dos americanos, como o GLONASS en mans dos rusos, bueno, poderíamos falar de diferentes sistemas de navegación por satélite e eso pode fallar. Entonces, si falla, se recibimos un ciberataque, pois non queda outra que observar estrelas e poder situarnos. Entonces, eso sempre vai estar aí. E como se ensina? Como ensinas esta asignatura na escola? Porque outro día, falando contigo, souben, por primeira vez, que había tamén un planetario na vosa escola de náutica. Sí, temos un planetario, é un planetario que é analóxico, non? Non é como da Casa das Ciencias. Bueno, da Casa das Ciencias é digital e máis analóxico. Ten moitas menos butacas, pero sí, aí podemos levar os alumnos e enseñarlles pois o que serían, como ben falaba antes o meu compañeiro, que me enseñou un moito, porque necesito a él para poder eu explicar astronomía, porque é a base da astronomía e a trigonometría esférica, que o sea, que Ángel é o experto. Sí, Ángel é o experto en trigonometría esférica. Eu a eses lados a EBC que fala él, eu chamolles de outra maneira levando o meu campo, a esfera celeste e a astronomía. Bueno, elevamos cando podemos, pois os alumnos ao planetario. A verdade é que a capacidade é limitada a 33, non é como o planetario da Casa das Ciencias, pero bueno, aí o temos. Estades convidados. Claro que sí, temos que facer esa visita. Dende a pedagogía, falábamos antes da importancia das matemáticas e de como podemos aterrizar, non, as matemáticas para abordalas dende bueno, pois fenómenos tan fantásticos e tanto lle atraen os nosos estudantes como pode ser un eclipse, non? Pero tamén como podemos ensinar a importancia dun eclipse pois en educación infantil, en educación primaria? Que preguntas podemos formular aos nosos estudantes para xerar esa curiosidade, ese asombro, non, respecto pois da astronomía e en realidade tamén da vida no noso propio planeta, non? A interconexión que hai entre a planeta e o noso planeta, a vida na Terra e o universo.
Susana. Bueno, pues efectivamente el estudio de la astronomía está tanto en primaria como en secundaria y me consta que debe haber profesores que ya están preparando, calentando motores para dirigir un poco la observación que pueden hacer los chavales, ¿no? Porque lo interesante del eclipse yo creo que es la vivencia. Bueno, eso es lo que queremos todos, ¿no? Vivenciar el eclipse. Pero, sin embargo, se pueden hacer observaciones interesantes con relación a los chavales y preguntarles, bueno, pues haciendo las observaciones con todos los requerimientos que tiene una observación de este tipo, por supuesto, pues se puede empezar a pensar por dónde empieza el bocado. ¿Qué parte del Sol empieza? ¿Qué forma tiene el bocado? Es decir, tiene una forma circular. Entonces, podemos empezar a pensar cosas. Podemos empezar a pensar cuánto tarda, porque seguramente tenemos todos los datos, pero ellos pueden sacar ese registro y ver si tiene razón la web correspondiente donde miraron. Se puede ver también cuando el eclipse es total, qué pasa cuando empieza a salir otra vez la luz por donde sale. Es decir, o si ven el anillo este de diamantes o lo que sea, que todos estamos muy expectantes, ¿no? Para ver, o sea, esa sería la observación del eclipse, pero yo observaría más cosas, porque ese día, a esa hora, pues a lo mejor vemos estrellas fugaces, porque son las Perseidas, las vemos luego de noche. Tampoco, a veces a los alumnos les dices, vamos a ver la lluvia de estrellas y casi piensan que hay que ir de paraguas, ¿no? O sea, también hay que bajar un poco las expectativas, es decir, si en ese minuto pues ves 1 o 2, bueno, pues ya te puedes dar por satisfecho. Yo creo que con una te puedes dar por satisfecho. Y otra cosa que se puede ver y que yo creo que hay que resaltar son los planetas y las estrellas que se van a ver en ese minuto. ¿Y dónde va a estar la estrella polar? ¿Va a estar donde siempre? O sea, es una pregunta que le podemos hacer a si saben buscarla, pues a ver si a esa hora también va a estar donde siempre. Y ver Mercurio también va a ser, porque siempre está muy cerquita del Sol, bueno, pues podrá ser una ocasión también para verlo. Y luego vivir todo lo que hablabais antes, que ya se comentó aquí, sobre la vivencia de la bajada de temperaturas. Yo sí, en los eclipses parciales, sí que sentí frío y más viento, pero bueno, en Coruña, viento. Es bastante habitual, ¿no? Entonces tampoco sabemos si va a haber mucho más viento. Pero sí que podrá bajar la temperatura. También dicen que las gallinas, esto tampoco lo sé yo fijo, pero que dicen que las gallinas se suben a los palos porque notan que es de noche. Dicen también que puede, bueno, pues cómo, si llevas mascota, los perros, pues cómo van a actuar. Quiero decir que a lo mejor pasará algo que no sabemos, pero que habrá que estar atentos, pues si lo vemos en el campo, estar atento a todo lo que ocurra alrededor. Bueno, esa sería más cosas, pero esa sería la dirección un poco de la observación en ese momento. E esta é unha pregunta non só para Susana, sino para todos e todas vos. Como podemos, grazas a este evento, espertar esas vocacións científicas nos estudantes, non? Especialmente, bueno, pois sodes profesores de universidade, Astroxavi está facendo a súa tese de doutoramento, como un evento deste tipo pensades que podríamos aproveitala tamén para estimular a vocación científica dos nosos estudantes? Bueno, eu supoño que, sobre todo pensando nos máis novos, non falo de xente que este a punto de tomar a decisión de en que carreira matricularse, senón pensando en rapaces de en torno 8 ou 10 anos, este pode ser un momento deses que fagan un clic na súa cabeza e descubran interese por algo que non repararan antes. Entonces creo que é unha ocasión fantástica para facer moita divulgación, para facernos presentes nos medios. Por eso estamos tan agradecidos a iniciativas como esta que facemos hoxe aquí en Cuac FM. E dende logo, o que hai que asegurar é que despois haxa medios para que ningunha vocación quede perdida. O financiamento público é imprescindible para isto. Que ningún rapaz, por poucos recursos que teña, quede sin estudiar astronomía, astrofísica ou calquera outra ciencia si realmente quere facelo.
Entonces, creo que hai algo en distintas escalas de tempo, non? A curto prazo, dende logo, os que temos pois algunha labor de divulgación, ben sexa profesional ou afeccionada, pois redobrar esforzos para estar presentes en medios e campañas, pero despois hai un traballo fino que teñen que facer as institucións para que isto non quede nunha anécdota e teña continuidade. Xavi, ti que opinas? Eu, bueno, suscribo completamente o que dixo Ángel. Penso que é fundamental cando intentas fomentar unha vocación non facelo simplemente, non deixar eso no aire, dicir, animar con textos e mensaxes bonitas, senón que fai falta tamén dar financiación, oportunidades, igualdade de oportunidades, para que iso non se quede aí, non? É dicir, que uns rapaces nun instituto pois lles pode interesar, ou nun colexo que irán facer algo de ciencia por eles mesmos, pois que conten cos medios para ter, por exemplo, pois un club de ciencia, participar pois ao mellor nalgúnha competencia ou convocatoria europea, que destas hai moitas, pero que tamén deberían se cadra haber pois tamén convocatorias españolas, galegas e municipais, non? Para apoiar tanto aos alumnos como tamén aos profesores, non? Que sobre todo estes son un pouco os que teñen a responsabilidade no fondo de apoiar aos seus alumnos, non? E darlles eses medios. Logo tamén creo que a nivel de xa non só a rapazada que está en primaria ou en secundaria, senón tamén na universidade, para fomentar a investigación en ciencia, non? Agora que cada vez pois tamén segue habendo moita xente interesada en investigar cando remata a carreira, pero cada vez, sobre todo na Universidade da Coruña, que nos traballamos, por exemplo, na Facultade de Informática, onde temos docencia, pois aí, obviamente, a canteira é principalmente, está formada principalmente por enxeñeiros e enxeñeiras, que veñen na empresa privada, nas compañías, na industria, pois unha opción un pouco máis atractiva. Pois, precisamente tamén isto pode ser unha oportunidade para mosarlles o fermoso que é a ciencia e o que queda aínda por explorar nela. Como explicaba moi ben antes Ángel, das eclipses solares aínda non aprendimos todo, non? Podemos inventar sondas espaciais, telescopios espectaculares, pero algo que non podemos, penso que podo dicir que nunca poderemos inventar, é unha lúa artificial que tape o sol cando nos queiramos. Entonces, grazas a que temos esa lúa que tapa o sol, por exemplo, pois vemos, como explicaba antes moi ben Ángel, como hai capas do sol que normalmente non podemos ver porque están completamente opacadas, nunca mellor dito, pola luz que ten a fotosfera solar, que é a zona máis densa do Sol, non? O que ven sendo a bola do Sol, como son a cromosfera e a corona solar, non? E aproveitando pois que podemos ver esa corona solar, pois podemos investigar en máis profundidade estructuras do Sol, e responder a preguntas pois intrigantes, como por exemplo, por que a corona solar está a 2 millóns de grados, non? Cando a superficie do Sol, que se supón que está máis cerca do núcleo do Sol, está só a 5.000 grados, non? Pois isto é unha das moitas preguntas que aínda non hai unha que é completamente unha ida de olla, que aínda non temos unha resposta é completamente abraiante e aínda non está estudado, non? Hai teorías sobre que si campos magnéticos, que si non sei que, pero iso realmente non o podemos saber se non observamos o Sol durante un eclipse, non? Pois por iso quedan aínda moitas incógnitas aínda por desvelar. Pois xa que falas de eclipse, imos falar entón agora deste acontecemento que nos vai convocar a todos e a todas a contemplar o horizonte o 12 de agosto de 2026. Repetimos pois esa dimensión horaria, verdad? Entre as 7:30 da tarde, as 9:30 da tarde, estamos en pleno verán. Moitos dos nosos ointes, ou mellor, pois están na praia e quererán aproveitar pois tamén para disfrutar deste evento, non? Galicia ten miles de kilómetros de costa dende onde contemplalo. Pero Alsira
Que tipo de localización nos recomendarías para velo con garantías? Pois eu suscribo de que temos unha costa, non, con moitos quilómetros, non? É dicir, unha costa galega, é dicir, quilómetros, pero que están cara ao oeste, que é o interesante, non? Porque ter esa costa cara ao oeste e poder ter un horizonte limpo sería o fundamental. E, sobre todo, é dicir, que non haxa montes, nin haxa edificios, non haxa nada que o tape. Vale? Porque a verdade é que temos eso. Porque podemos velo desde unha praia, que estea eso, que podas ter o oeste, porque vai a estar xusto, é dicir, se nos poñemos entre as 7:30 e as 9:30, pois vai entrar entre cerca do oeste e o sol sempre se vai a poñer polo noroeste, sempre, no verán, a ese sempre a declinación é norte e vai a ser noroeste. Entonces, oeste-noroeste vai a ser. Entonces, pois eso sería o fundamental, pois desde a praia, desde un cabo, dunha zona elevada. O importante sería buscar, e xa ideal, que non haxa contaminación lumínica. Pero claro, a contaminación lumínica a día de hoxe é moi difícil escapar dela. Pero se se poidera, iso sería fundamental. E, bueno, e despois ter a sorte da climatoloxía. Claro, iso tamén é moi importante, non? En primeiro lugar, non esperemos, non, falando un pouco de expectativas realistas, non esperemos que imos presenciar o eclipse levantando a cabeza, non, e mirando aí arriba, porque o eclipse non vai a estar no ceo, o eclipse vai a estar no horizonte, non? 12 graus de altura. 12 graus de altura. Iso máis ou menos, se o miramos dende... Pues mira, nós cando facemos divulgación usamos as mans un pouco para que a xente teña referencia. Entonces, claro, aquí non nos están a ver os ointes, non? Pero se estendes o teu brazo e estiras a man, dende o dedo pequeno ata o dedo pulgar, hai 20 graus no horizonte. De acordo? Se superposa a túa man sobre o horizonte, esos son 20 graus. Pois a eclipse vai acontecer aí, de acordo? É dicir, dentro dese pequeno marxe. Entonces, non todas as eclipses son iguais. Esta que vai acontecer na Coruña é a nosa, querémola moito, pero non van a ser as mellores condicións precisamente porque isto da altura é moi importante. Entonces, o que dicía Sira antes é crucial. Hai que buscar hai que pensar nunha ubicación para observalo, porque existe o risco de que, se non o pensas ben, teñas o horizonte, eses primeiros graus de horizonte tapados por algunha edificación ou algunha arboreda ou algunha cousa. Entón, isto hai que planificalo un pouquiño. Despois, se queredes, ou agora mesmo, podemos facer unha cronoloxía de como vai acontecer. Fainos unha cronoloxía, a ver. Vale, pois mira, tal e como dicías, a eclipse como tal empeza en torno a 7:30. Vale? Entonces, a xente que pode esperar? Pois empezará a observar como a lúa vai mordendo, como dicía antes Susana, vai mordendo o disco do sol, e podemos empezar a apreciar xa un paulatino escurecemento, todavía pouco destacado, pero un paulatino escurecemento e perda de temperatura, de acordo? A totalidade acontece ás 20:28. Estou a falar sempre na Coruña, vale? Hai que ser precisos neste sentido, porque se cambias a ubicación xeográfica, estes datos cambian un pouquiño, non? E iso é decisivo. Quero dicir, a diferenza que hai entre un eclipse parcial e un eclipse total é toda. É dicir, os ouvintes que nos escoiten dende Santiago, sinto moito, pero dende Santiago a eclipse vai a ser parcial. E a diferenza é brutal. Eu teño a sorte de ter vivido un eclipse total en 2017 nos Estados Unidos, e no momento en que se produce esa totalidade, é un momento como moi atávico, como que te desperta algo que levas dentro de ti, non? Dicía antes Xavi, as explicacións sobrenaturais que lle buscaban os antigos, e non os podemos criticar, porque realmente é algo que te cala moi dentro. Vamos nese momento a ter, sí, sensación de frío, non sei se mezclada co estremecemento propio da emoción do momento, non?
E nese momento hai moito que ver. Dicía antes Susana, hai que mirar non solamente o sol, que por suposto, senón os arredores. Nese momento vamos poder ver en pleno verán ceo de inverno. Sabedes que non en todas as estacións o ceo é igual, senón que vai mudando coas estacións. Pues, e as estrelas móvense. Naturalmente. Entón, nese momento vamos poder, o sol vai estar na constelación entre Cáncer e Leo. E ese é un ceo que nós non podemos ver en agosto, salvo agora, porque o sol queda tapado. Entonces vamos poder ver cousas que normalmente non vemos. Si temos sorte de que ademais haxa chuva de estrelas, pois eso xa sería o cuadro completo. Como dicía Alzira, aí sí que vai depender moito a contaminación luminosa. Creo que dende Coruña vai a ser difícil o da chuva de estrelas, non? En calquera caso, mirando cara ao sol, nese momento suceden un montón de cousas tremendamente fermosas. Mencionaba tamén antes Susana o anel de diamante. Eso que é? Eso é que no momento en que a fotosfera, que é a máis brillante, queda opacada, podemos ver a coroa solar que se estende moitos kilómetros, milleiros de kilómetros no espacio, e nós como imos apreciar dende aquí? Como unha aura blanquecina. Si temos apoio de algún medio óptico, incluso poderemos apreciar, si hai sorte, chamaradas solares, poderemos apreciar as vaguas ou as perlas de Bailey, que debido á heteroxeneidade da superficie da Lúa se producen artefactos luminosos que fan ese efecto como se fora unha perla, e se está acompañada do disco é o que chamamos o anel de diamantes. É dicir, un montón de fenómenos a observar nese momento, pero, cuidado, que solamente vai durar na Coruña 1 minuto e 16 segundos. Entón, ás 8 horas e 29 minutos eso vaise acabar e vai volver a empezar a parcialidade. Logo falaremos, se queredes, de medidas de precaución a tomar para observar o eclipse. Claro. Durante a fase de parcialidade non se pode mirar o sol directamente. Hai no que facer con gafas homologadas ou con filtros homologados. Pero na fase de totalidade sí que podemos retirar esas gafas e apreciar o espectáculo directamente cos nosos ollos. A parcialidade finalizará en torno ás 9:36 minutos e nese momento pois iremos recuperando paulatinamente a luminosidade e a temperatura, pero hai que ter en conta que é o sol por, e polo tanto, pois aquí na Coruña pois xa tampouco é que vai a facer moita calor e moita luz. No, e se fora outra parte de España, pois seguramente xa estaríamos casi de noite, non? Porque unha das maravillas do verán galego é xusto iso, non? Que o sol se pon ás 11 da noite, ás 10:30 da noite, pero que pasa se está como a hoxe, se está nublado? Alzira, que remedios podemos buscar os coruñeses e coruñesas para poder presenciar este evento único nas nosas vidas? A ver, o que sería o que considero, non, o que queira realmente ver a eclipse, non, ter lugares alternativos, non? Eu, por exemplo, podo ver como vai indo a néboa, non? Pero, por exemplo, cando esa néboa se mete pola tarde, pero sí que tamén hai outros lugares destacados, pero claro, moverse xusto, ou se sabe pola mañá que vai facer, ou o día anterior que vai facer moi mal tempo, pois hai outras zonas en España onde se pode apreciar perfectamente, non? E ainda incluso con máis duración. Entonces, o único é perseguir esos lugares, ¿no? que se verían perfectamente. E na máis, claro, pero hai que mirar a ver, a día de hoxe o que temos é que a predición do tempo sábese con bastante antelación, pero bueno, ese lugar alternativo ten que estar moi ben preparado. Moi ben preparado. Falando dos lugares onde podemos ver a eclipse, falábamos antes de que calquera sitio con vistas ao Océano Atlántico, na Coruña ou preto da Coruña, sería un sitio ideal, non? Porque xusto
onde estamos nos agora, pois pode ser un espazo onde o podemos contemplar, non? Se non hai pois luminosidade, moito mellor, claro, se non o vemos na plaza de Pontevedra, pois seguramente moito mellor se escapamos dos sitios onde hai moitos edificios, non? Pero, se queremos saber, se temos pensado xa o sitio concreto onde velo, podemos anticiparnos uns meses antes para comprobar que efectivamente é un sitio ideal. Verdad, Xavier? A ver, contanos como podemos comprobalo no mes de abril. Non, perdón, Xavier non, Ángel, no mes de abril. Sí, en efecto. Bueno, isto Alxira sábeo perfectamente porque ela fai os cálculos. De feito, díxome que fixera os cálculos antes de vir. Logo podemos recomendar algunha aplicación para quen non queira pasar o tempo de facer as contas. Pero, efectivamente, debido a que o Sol vai estar na mesma declinación o día da eclipse, que a mesma cantidad de días con respecto ao solsticio de verán, podemos botar esa cantidad de días a cara atrás, e entón o día 28 de abril, como vos dicía, o Sol vai estar na mesma declinación que estará o día da eclipse. Entón, ese 28 de abril, en torno das 20:20, eu recomendaría que aquelas persoas que xa teñan pensado nun sitio para facer a observación da eclipse vayan e miren onde está o Sol. Si dende o lugar elixido para o 12 de agosto o 28 de abril o Sol está tapado ás 20:20, é mellor que cambien de sitio, porque quere dicir que o día da eclipse vai estar tapado polo obstáculo que seña. Entonces esa é a nosa recomendación nese sentido. Bueno, un truco aquí para expertos e fans de Onda Ciencia, que a verdade é que agradecemos moito que non lo contedes hoxe aquí. Pensando especialmente nos nenos e nas nenas, pero tamén nos adultos, que ás veces tamén somos un pouco inconscientes, que precaucións temos que tomar para que o visionado deste fenómeno histórico non presudique a nosa vista? Ángel. Bueno, pois dende a agrupación IO, sempre que facemos algunha observación solar, facemos moitísimo fincapé en que os nenos non poden quedar desatendidos. Entonces, claro, os nenos son nenos, e ás veces fan o que non deben. Entonces, o día da eclipse, pese a que vai haber moitísima xente, moitísima animación, nós mesmos os pais ou titores imos estar intentando disfrutar da eclipse, non podemos deixar os nenos de man, non? Imaginade a situación de que os nenos pensen que se pode ver a eclipse durante todo o proceso cos ollos a simple vista, eso, desde logo, é moi perigoso. Entonces, a recomendación básica é que durante o período de eclipse parcial, os nenos teñan, se están a mirar cara ao Sol, teñan sempre unhas gafas homologadas postas. Tampouco é bon que estean todo o rato mirando para el. Recoméndanse estrategias alternativas como seguir a eclipse por proxección. Unha cousa que é moi chula é coller, por exemplo, unha espátula destas da cociña, interpoñela entre o Sol e unha parede e ver como efectivamente a luz ou pasar polos buratiños pois queda na parede replicada pois 50 veces, unha por cada buratiño, é unha cousa bonita de ver. Pódese entreter os nenos dese xeito con moitísimas actividades. Despois, se hai xente que quere facer uso de instrumentos ópticos como prismáticos ou telescopios para seguir a eclipse, eso, dende logo, require o triple ou o cuádruple de atención se hai nenos ao redor. Os filtros deben poñerse sempre entre o Sol e a primeira lente, de acordo? É dicir, que ninguén se poña os prismáticos sobre as gafas de observación da eclipse. Eso é moi perigoso. Podes danar de por vida a túa vista. Entonces, o principio é ese. Os filtros solares sempre entre o Sol e a primeira lente. Entonces, non hai problema por usar telescopios, por usar prismáticos, si teñen un filtro axeitado posto. Pero incluso neses casos, o que se recomenda é facer uso de cámaras
para registrar o evento, en lugar de poñer o ollo directamente. Sobre todo, insisto, se hai nenos ao redor, porque eles poden malinterpretar o que un está a facer e facelo logo en condicións que non son seguras. Vale? Entonces, recomendamos aos ouvintes que se fagan cunhas gafas de eclipse solar para a fase de parcialidade, que as quiten sen medo durante a totalidade, pero logo que as volvan a poñer e que estean moi pendentes das crianzas que poda haber ao redor, claro. E é un momento, vai a ser un momento moi selfie. Isto do eclipse vai a ser, vamos, un momento para facernos fotos, vídeos e demais. Hai algún problema cos móviles e o eclipse? En principio non. En principio non. Iso sí, se temos o móvil diante, pois temos que ter cuidado coa vista, non? Por suposto. De todos os xeitos, se alguén está a pensar a facer fotos da eclipse, é mellor que teña un pequeno trípode para darlle estabilidade, sobre todo porque, bueno, si se quere unha foto na que, se hai sorte, salga algunha llamarada ou que quede ben plasmada a coroa solar, pois é bueno poderlle dar un poquinho máis de exposición. A foto perfecta, digamos, dunha eclipse é unha na que incluso no que é o disco da Lúa, claro, nós estamos a ver a parte da Lúa que non recibe luz do sol. Pero fixadevos o efecto que se pode producir, e teño a sorte de ter unha foto onde quedou reflectido, a luz que pasa, pese a estar a Lúa, que nos chega á Terra, sae de novo reflectida de cara á Lúa e volve logo á Terra. Eso pode quedar plasmado nunha fotografía se se fai coa precisión axeitada, de tal xeito que podes ver a cara da Lúa que non está a recibir a luz do sol porque ven reflectida dende a Terra. Entonces, claro, ese tipo de fotografía para os máis afeccionados é un obxectivo moi goloso, pero claro, require evidentemente de trípode, de coidar ben o tempo de exposición, incluso facer 3 tomas a distintas exposicións e combinalas posteriormente. É dicir, pódense facer un montón de cousas. Os móviles actualmente non estou eu moi na onda, pero supoño que permiten facer ese tipo de fotos con inteligencia artificial, tal vez, para facer este procesamento automáticamente. Desde logo convido as persoas interesadas a que investiguen se os seus móviles son quen de facer ese tipo de maniobras. Moi ben, tamén quero convidar o resto dos nosos expertos, expertas, non sei se hai algunha recomendación máis que nos daríades, ademais das que xa mencionou Ángel. Bueno, eu engadiría a parte de entre os métodos de observación, se non hai gafas polo que sexa, xa que ao fin e ao cabo todo o mundo, moitos millóns de persoas en España van a querer mercar gafas no mesmo momento, dicir, nestes meses posiblemente non haxa stock para todas, e ademais no fondo tamén ten un problema de mercar tantos millóns de gafas que logo que fas con elas, non? Dicir, a nivel de sustentabilidade, bueno, esperamos o ano que ven, non? Que tamén podemos ver outra cousa. Sí, obviamente, sempre que se poida aproveitalas para outras eclipses. Non sei se teñen data de caducidade, supoño que... Ter moito cuidado que non queden danadas. Eu, por exemplo, digo vos que non vou a aproveitar as que usei no 2017. Claro, ao final están feitas dun material sintético que tamén se degrada, non, co tempo. Pero as que usamos o ano pasado, no 2025, para ver este parcial, sí, Si están ben conservadas, sí. Sí, por exemplo, non telas deixado pois nunha ventá mirando ao sol durante un ano seguido, claro, pero sí, poderíanse aproveitar. E senón, de novo, un método estupendo, fabuloso para observar un eclipse é o método que mencionou Ángel antes, que é o da proxección, é dicir, simplemente se ti estás nunha zona onde está dando o sol nese momento, polo tanto vai a dar eclipse, coller, por exemplo, unha cartulina ou un cartón ou o que sexa, facerlle un buraquiño pequeno, moi pequeno, suficiente como para que pase unha pequena raiola de sol, de forma que ao poñer esa cartulina contra unha parede ou contra o chan, imos a ver a sombra rectangular ou cadrada da cartulina, e no medio ese buraquiño de luz non vai a ser outra cousa que o sol proxectado. É dicir, que vamos a poder ver a eclipse
proxectada pois nesa superficie, nesa parede, nese chan, non? Dunha forma moito máis económica e colectiva e ademais sostible, co cal pois tamén é unha opción. E logo xa a última, pola miña banda, así recomendación, incluso solicitude a toda a xente que vexa a eclipse sobre todo na fase de totalidade, non? Que é onde ten máis gracia, que non acenda linternas nin o móvil, non? Porque é verdade que nós os humanos temos un pouco como animais diurnos, a necesidade, sobre todo cando facemos actividades de divulgación, é moi típico que se apagan as luces para poder ver millor o ceo e sacamos a linterna do móvil para compensar esa pérdida de luz, non? Como que nos dá un medo, unha especie de medo de escuridade, non sei ata que punto, pois, ou aprendido ou que nos vai nos xenes, pois evitar iso, porque a gracia precisamente dunha eclipse solar total é que de golpe se vai exacto, quedarse a escuras, non? Entonces, nada de linternas, aguantar un minutiño que non é moito sen acender ningunha luz, sería a miña petición. E, dende logo, outra recomendación ou precaución é que non empreguen radiografías, non? Ou este tipo de bueno, pues recursos que a veces sí que se ten visto incluso... Ni sequera cristais de soldadura. Exactamente, ¿no? O sea, para iso hai gafas homologadas que sí, económicamente tamén son asequibles, non? Para todo o mundo e é a maneira máis segura de velo, non? Por suposto. Eu recomendaría, relacionado con isto e co que comentábamos antes de referencias que poida ter a xente para abundar no coñecemento de como vai a ser este eclipse, que se pode facer. Hai iniciativas de ciencia cidadá, o que se chama ProAm, profesional amateur. Animo a visitar, por exemplo, a páxina da Sociedade Española de Astronomía, animo a visitar a páxina do Concello que terá descritas actividades relacionadas coa eclipse, o Concello de onde sea o ouvinte, naturalmente eu estou a pensar na páxina do Concello da Coruña e, por exemplo, na Coruña temos a sorte de contar cunhas instalacións magníficas no planetario da Casa das Ciencias. Animo a que pasen por ali e pregunten sen medo. E por suposto, pois falando como membro da agrupación astronómica coruñesa IO, pois poden estar atentos aos nosos perfís. A agrupación ten un perfil en Instagram e en Xe, @agrupación IO. Bueno, poden estar aí pendentes das actividades que se poidan ir programando. De todos os xeitos, o día da eclipse, a nosa recomendación é que cada un busque o sitio que lle resulte máis cómodo para observar a eclipse, que non busque precisamente aglomeracións, senón que, bueno, en fin, que cada un se ubique onde considere oportuno, pero cunha pequena planificación previa para evitar disgustos posteriores. E, bueno, xa falamos da páxina web do Concello da Coruña, que está en previsión de desenvolver diferentes actividades de divulgación científica. Tamén temos estes dous congresos que se van celebrar xusto na Semana da Eclipse na cidade da Coruña. Tamén a Universidade da Coruña vai a desenvolver unha serie de actividades. Claro, é que este programa estámolo emitindo agora en marzo, pero os nosos ointes van ver o vídeo ou van descargar o podcast no momento que sexa e posiblemente pois accedendo á páxina de udc.gal tamén poidan ver todas as actividades que estamos desenvolvendo e tamén que outro tipo de recursos podemos ou nos recomendaríades vos para, bueno, pues para non só informarnos sobre a eclipse, senón tamén aprender máis sobre astronomía. Alzira, dende logo tamén dende o punto de vista pedagóxico, que podemos consultar, que podemos atopar nas librerías, nas bibliotecas para empaparnos de sabedoría? Por exemplo, na librería de Náutica hai moitos libros de astronomía, historia da astronomía, desde a historia de Cristóbal Colón, non? Que gracias a Polar chegou a América,
non? Descubriu América, historias e despois de cálculo de posición, que é o que me adico eu, pois hai libros. E me imagino que despois é a maior me imagino que para todos os públicos pois haberá tamén non só para facer cálculos de posición nin para aprender historia, pero sí que habrá libros para nenos pequenos. Eu, de feito, cando dou charlas de divulgación, pois teño estado para todos os públicos, para nenos, para xente maior, porque dou, de feito, acabei agora de dar unhas charlas do CEU como guía na senior, non? Na senior, moi ben. Sí, bueno, un público moi gratificante, con eles aprendo, non? Entonces, eles dinme, de feito, din unha charla de O Lucero do Alba, cunha canción que me dixeron eles, porque non sabía que había esa canción do Lucero do Alba, que é Venus, e bueno, ao final aprendeu con eles, non? Porque non hai como a xente que leva moitos anos, pois aí, aprendo, é dicir, aprender da xente maior, eu creo que tamén non é só os libros, senón aprender da xente maior. Tamén, bueno, eu disfruto un montón con eles, tamén cos nenos. E, de feito, as formas das estrelas, que non hai un formato que se diga que é concreto, cada un dalle a súa forma. Tamén é verdad. E as constelacións? As constelacións, cada un dalle a súa forma. E nada. Susana. Que yo animaría a los profesores a utilizar los modelos. Es decir, o sea, a trasladar la idea de que un eclipse es un fenómeno excepcional, como sabemos todos, pero, sin embargo, es un fenómeno natural. Entonces, que tiene una explicación natural. Eso es importantísimo porque en las redes también se están oyendo cosas raras de cafetas embarazadas, de que no sé qué, sí, es que lo estuve repasando estos días. Entonces, hay un montón de mitos que mucha gente todavía se los puede creer, ¿no? Entonces, es muy importante que la escuela, que los centros, los institutos, enseñen a manejar con un modelo siempre adaptado a la edad de los niños, es decir, no le puedes poner el modelo Sol, Tierra, Luna a un niño de 6 años, ¿no? Pero sí le puedes decir que la Luna tapó el Sol, que la Luna es esférica, que tiene esa forma, que es opaca, que porque por ser opaca puede formar un eclipse, una sombra. Entonces, y luego ir ya complicando y siempre partir de problemas, es decir, partir del problema explicativo. ¿Cómo podemos explicar qué? Con estos instrumentos, y utilizar los instrumentos, sistema de esferas, dramatizaciones. Yo creo sobre eso hay mucho publicado, ¿eh? Entonces yo animo a los docentes a que hagan, y a las asociaciones y tal, porque hay mucha falta de conocimiento del manejo del modelo, ¿no? Se describe el modelo, pero no se utiliza. Esa a última pregunta para que me queira contestar, non para os que son mestres e mestras, senón para os que somos nais e pais. Algún libro, algún conto, algunha publicación que nos recomendaríades para traballar estos conceptos na casa para nenos pequenos? Hai moitísimos libros, eu teño un montón, pero... A min pásame como a ti. Teño 4 ou 5 libros para estas edades de en torno a 4 ou 6 anos que son os meus fillos, pois teño un montón de material. E sí que eu xogo con modelos utilizando, por exemplo, unha pelota de tenis e unha pelota de baloncesto para explicarlles un pouco tamén cunha luz, escurecendo a habitación. Hai moitos xogos que podes facer para explicarlle aos nenos así cunha linterna, quero dicir, escureces a habitación, tes unha linterna que vai a facer o papel do sol, tes a pelota de tenis que vai a facer o papel da lúa e unha pelota de baloncesto que vai a facer o papel da terra, non? E podes xogar a que vexan non solamente isto do eclipse, que é unha cousa excepcional, senón as fases da lúa, por exemplo. Igual que o público da senior que mencionaba antes Alzira, os nenos tamén son un público moi agradecido e hai moito tipo de xogo que podes facer con eles. Agora o que se me ocorre é este que vos acabo de comentar da habitación escuras, pero dende logo hai afortunadamente moitísimas obras de moita calidad adaptadas a esas idades que en calquera librería ou biblioteca municipal se poden atopar, sí.
Pois con esta última recomendación, pois rematamos este episodio de Onda Ciencia sobre a eclipse total, un fenómeno fascinante que desfrutaremos, claro que sí, o 12 de agosto, e agradecemos a Susana García Barros, a Alsira Salgado Don, a Xavier Pérez Couto e a Ángel Daniel a súa participación. Quedades na sintonía de Quack FM, non deixedes de escoitar na nosa web todos os podcasts de Onda Ciencia dende a primeira tempada. Ata sempre.